O café continúa a ser un protagonista indiscutible das mañás, unha bebida cada vez máis presente na rutina diaria de milleiros de persoas e estreitamente ligada ao inicio da xornada. O café consolídase como unha das bebidas máis presentes no día a día da cidadanía. Nas cafeterías segue a ser unha das comandas máis habituais, formando parte da rutina diaria de milleiros de persoas. Habitualmente todos os días, sí. Pois se apetece así a mañán, sobre todo a mañán apetece. É que o café lévase todo o ano, incluso no verán, como hai moito turista e tal, hai moitísimo consumo, a pesar de ser unha bebida quente. Entonces, bueno, eu creo que o café é un imprescindible para o día a día. A espabilación que che dá ese impulso, sabes, para empezar o día, ves cansado, tal, entonces estamos o café, veña, comenzar o día. Na actualidade, destaca especialmente a alta demanda de cafés para levar. Cada vez máis xente opta por esta modalidade e isto é algo que notan a meirande parte das franquicias. Creo que cada vez hai máis demanda porque vivimos máis deprisa, entonces xa antepoñemos o express para o día a día, entonces sí, o café para levar, co seu croissant, por iso nós tamén aproveitamos para poñer aquí a cafetera porque notábamos que había unha solicitud por parte da clientela. Entre a xente que vai con presa para traballar, prefírese consumir a bebida matinal de camiño a este, fronte a tomalos con calma nas propias cafeterías ou nas casas. Eu personalmente o que agradezco é ese momento da mañán de esa tranquilidade, ese café, para despois arrancar con forza. Eu depende do día, depende do tempo que me levante, pero si é verdad que sí que vou bastante a coller o café para levar, así tamén de paso que veño de camiño para o traballo, pois xa o vou tomando, e si, suele ser habitual. Xunto ao café é tamén frecuente acompañalo con algo de comer, tanto doce como salgado. Antes sí, agora menos, pero antes sí que a veces era como o meu momento relax antes de ir para traballar, iba a desayunar, pero agora a verdad que cada vez menos. O consumo desta bebida esténdese a diferentes momentos e contextos. Hai quen prefire desfrutalo sentado nun local, quen o toma no fogar e quen o integra na súa rutina laboral. Prioritariamente na casa, pero bueno, cando se dá ocasión, pois para levar. No, me suelo sentar, o en casa o sentado. No, sentarse. Eu noto, por exemplo, no día a día, aquí, que todo o que temos é para levar, que sí, pero despois noto tamén que temos cafetería en Boiro, que ali a xente o fin de semana sí que ven, desayuna, sentado e tal. Entre semana, como andamos todos traballando e tal, andamos máis correndo, sí que noto que hai máis demanda. Entre as opcións máis solicitadas destaca o café con leite, un clásico que segue encabezando as preferencias. No, me suelo sentar, o en casa o sentado. No, sentarse. Sí, un café con leite, normal. Así, o café convértese nun elemento esencial das mañás, unha tradición asentada e un compañeiro imprescindible no comezo do día para boa parte da poboación.